Hola, Marima. No, il padronello Candana e iso xa era, pero fixome gracia un chiste coín, estaba un tío contando e dice, bueno, el diluvio universal ¿cuál fueron? 40 días y 40 noches. Eso en mi tierra es una primavera. Sí, tal cual. Eso en mi tierra es una primavera. Que levamos xa moito tempo, Lo que queda, porque toda a semana dá auga. No, eu penso que temos 6 semanas. Vai haber algunha que non tal? Hola. Vai haber algunha que non tal, pero... A maioría, Ahora, en algún sitio hai sobre auga por todos lados. non te imaginas como se arreaba. Aquilo era tal. Eu, sí que pola media que estaba na Goriña ás 4:30, unha era estranxeira, porque non debía ser cubano ou algo. Son na Goriña. No, miña que tuve que ir a esta. Como falas da Goriña, eu non estou. E xa ve, tú estás? A veces ten Ah. guardia, sí. O Javier, como está? Damo que está, sigue mal. Sigue mal. Sí, pues xa... Pero xa vea, No, pero chover. o nunca visto. Onte, digo. No, hoxe ou xa mañá. Eu dou un tamaño como aquí por esa 7 da mañá e nas estibadas moi frías, que é hielo. Que é hielo? O sea que, pero duro, dicen que madre mía. Sinto que xa non aguanta máis auga, Hola, no, nada máis. No, No, tengo el padre. pásame o teléfono, se ve, que debe ser o que. Non falta nada. No, sobre eso. Ai, no, vale. Y eso, claro. Vale. me está jodido. La recuperado. Para todas, no para todo carnaval con el chuli, pero sí. Que disfraz de pescador. ¿Qué? O disfraz de pescador. Botas. Dame el chuli. Eu creo que o único día de agua que non empeza a dar é o día de comadres. A partir de aí non chove. Non. Fillo, entón xa non chove ningún día. É o que pon, non? Bueno, pois xa ainda queda moito. Non hai que... Verdad. Onte na gallera decían, falaban do carnaval e dixo, de momento non dixo, tipo, non se ve sol. Non se ve sol, dixo. Pero de que alá... Falaban do carnaval. A mí tamén, outro día deu que a partir do jueves... Que daba, que non daba... que paraba. No, non me... Sí, é verdade. Que
para o que queira, al final. Sí. Una putada, pero... Eso pasa cando o carnaval se fai en inverno, se fixeran un lado para ver. Xa no verán. Bueno, Podía que era unha tormenta, unha tromba, pero bueno, Nunca é se máis sabe. difícil. Nunca se sabe. Mira, en cambio hoxe dame muchísima. Ojo, es que me quedaba, no. Sí. Sí, onte non me daba, mira. Mira por jueves, son 80. Bueno, a mí me daba máis da tarde que nevaba, e ás 11 da mañá que hai unha nevada de leche, e hasta as 6 da tarde non daba. A semana pasada. Claro. Daba, que empezaría a nevar ás 6 da tarde, e eu marchei por aí e digo, vale, puta madre, hasta as 6 da tarde non neva cando xa estou de volta. Son medeiros. Ás 11 da mañá, Ah, entre medeiros, manos e claro. manos, a profesión de xinzo, a nevar, ui, a vaca para lá. Seguramente que aí ti va por faga marzo. O que dá son as temperaturas altas, non dá nada, non dá. Ai, Dios. No, yo tampouco vale. Pero a mí me puxera frío. Claro. Se non vai xente non lle dá hora co café, nin esa cousa. bueno, que... Está bueno, calla. Non pasou nada, non sei con can está. No, mira. Non lle dá tempo. Veu un ratillo. Este domingo, de novo a 12 de chove. Xa lle dixen Verdad? eu, sí, E sí. nos salimos para atrás. É verdad, sí que Este dixeron domingo. que non, que en Corredor había aí un margen, sí. Sí, sí. Hacía no antes, sí. E a partir das 9 tampouco. Porque se fía, Ideal. Chulo, chulo. No, pero sí que... Mira o viernes. Sí, sí que O da. viernes. Chove pola mañá, pero depois xa non chove. Ah, E sábado sí. Pois a min, o domingo, desde de mañá non me dá hasta un... Sí, Hasta as por eso. 4. No, no, que non dá, non dá. Desde as 10 ás 4. Verdad? Xusto para salir co traxe. Ideal. Son de co traxe, Non, xa non sabe. bueno, Xa non bueno. sabe. Hola. Hai de cortar as... Estamos todos. Hai de decir despois que saca mucho, non sei. Estamos todos. Falta Javi que Falta Javi. Falta Javi. Sí, que vale. Pues nada, empezamos. Bueno, pues bo día a todos e a todas. Vamos a empezar co pleno ordinario correspondente a este mes de febreiro, con 5 puntos na orden do día. O primeiro dos puntos é a aprobación se procede da acta da sesión extraordinaria do 17 de decembro de 2025. Non sei se tenes alguna Non, pero non observación, por unanimidade, de acordo. Pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 32/2025, que é recuperación de oficio dos camiños públicos coas referencias catastrais. Bueno, hai dúas referencias catastrais aí. Bueno, pasamos a este punto número 2. Há un dictamen da Comisión Informativa de Persoal, Réxime Interior, Transparencia, Participación, Bens e Poboación do día 29 de xaneiro do 26 que di: o alcalde da Conta da proposta de resolución de 19 de xaneiro do 26 sobre o expediente 32/2025 de recuperación posesoria dos camiños 9017 e 9018 do polígono 2, cuyo teor é o seguinte: antecedentes. Con data 5/12 do 24, Aníbal Blanco Núñez presenta un escrito no que manifesta que o camiño 9017 do polígono 2 está intransitable por culpa da maleza e de uns valos que ocupa espazo público e solicita que se restablezca o tránsito. Segundo, con data 30 de xaneiro do 24, Antonio Blanco Padrón presenta un escrito no que reitera a súa petición realizada o 30/12 do 24 e que hai un error, pero bueno. A súa petición realizada o 30/12/24 de que se incoe expediente de recuperación dos camiños públicos das parcelas 9017 e 9018 do polígono 2, xa que existen uns valos que cortan o acceso e que foron colocados por Plácido López da Pena. Terceiro, con data 30 de xaneiro do 2025 emitiuse informe xurídico informando dos pasos para seguir para exercitar a acción de recuperatoria do oficio dos camiños públicos. No dito informe consta, primeiro, que os viales cos que as referencias catastrais 32051A 002090 17 000MG e
e 32 051 A 00 2090 18 0000 ME consta no catastro como camiños pertenecentes ao Concello de Monterrei. O vial 9017 é o único acceso que teñen as parcelas 287, 288, 289, 290, 291, 292, 395, 396, 397 e 398 do polígono 2. Consultado o do catastro do ano 1958, o camiño 9017 xa ben marcado nas fotografías aéreas, non así o vial 9018. Cuarto, con data 14 de 4/25 emitiu un informe técnico no que se afirma que segundo que a fai a visita de inspección o 14 de abril do 25, vendo que este camiño está pechado aínda máis arriba do que o fixeran na denuncia do ano 2015, cunha valla metálica electrosoldada, chegas a fotografías. Cuarto, que se comproba a existencia dese camiño como vía pública no rol do catastro do 58. Co día doxe consta no catastro como vía pública e cuyo titular é o Concello de Monterrei. O vial do 9017 é o único acceso que teñen as parcelas 287, 288, 289, 290, 291, 292, 395, 396, 397 e 398 do polígono 2. O vial 9018 aparece o día doxe no catastro como vía propiedade do Concello de Monterrei. Non está marcado como vía no catastro do ano 1958. Quinto, dentro do trámite de alegacións ao interesado, acordado por decreto de 16 de abril do 25, Víctor Manuel López Hernández presenta escrito data 8/5/25 afirmando ser o propietario da parcela Borriquiña, na que se sitúan os camiños investigados, afirmando ser o seu titular e que teñen naturaleza de servidumbre de paso privadas. Achega informe técnico de don Víctor dos Santos Sarmiento que corrobora as súas afirmacións. Sexto, con data 30 de maio do 2025, Antonio Blanco Padrón presenta un escrito no que reitera a naturaleza de dominio público dos camiños, que Plácido López da Pena e María del Carmen Hernández Suárez adquiriron a parcela mediante escritura 30 de 8 do 2010 e que a partir dos anos 2012-14 instalaron valos que impiden o libre acceso polo camiño. Achégase a asinaturas de máis de 30 veciños e veciñas da zona. Sétimo, consta no expediente o informe Os camiños da leira leste da vila de Monterrei e a súa evolución histórica, o camiño da Paragalda, emitido por Nieves Amado Rolán, licenciada en Xeografía e Historia e membro do Consello de Cultura Galega na sección de Patrimonio e Bens Culturais, de data 9 de setembro do 25, e da arquitecta municipal de data 19 de xaneiro do 26, ambos afirman a naturaleza de dominio público do camiño. Legislación aplicable. A Lei 30/2003 de 3 de novembro de Patrimonio das Administracións Públicas. Disposición final segunda e artículos 45C e 55. A Lei 6/2023 de 2 de novembro do Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia. Disposición adicional segunda e artículos 28 e 37. A Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local, artículo 82.a. Real Decreto Legislativo 781/86 de 18 de abril, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local. Real Decreto 1372/86 de 13 de xunio, polo que se aproba o regulamento de bens das corporacións locais, os artículos 44 e seguintes. Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro, polo que se aproba o regulamento de organización e funcionamento das entidades locais. Consideracións xurídicas. Primeiro, o presente expediente trata de recuperar o uso público dos camiños número 9017 e do 9018 do polígono 2, no seu trazado dentro do término municipal de Monterrei. Unha das potestades administrativas públicas é a recuperación de oficio, artículo 44.1c e 70 do Reglamento de Bens das Corporacións Locais. O reintegro posesorio presupón a existencia dunha posesión privada contraria ao ordenamento xurídico e úsase frente a cualquier posuidor que usurpa a posesión do ben público. En cuanto ao prazo para recuperar a posesión e tratándose dun ben de dominio público, será en cualquier momento, artículo 82A da Lei de Bases de Réxime Local e artículo 70 do Regulamento de Bens da Corporación Locais, artículo 55
da Lei 33/2003 sin necesidade de acudir á tutela xudicial. Segundo, as condicións que se ven exixindo a normativa e a xurisprudencia, sentencia de 14 de maio do 2002, son co obxecto da recuperación este previamente identificado e sea de dominio público, artículo 82A da Lei de Bases de Réxime Local. Consta acreditado no expediente ambas circunstancias. Cabe recordar que no ano 2015 xa se requiriu a David Hernández, irmán de Víctor Manuel López Hernández, para que retirara o cerramento que impedía o tránsito polo camiño. No presente caso, considerase acreditado que Urbiales con referencias catastrais denominadas Paragalda, nun vou ler iso, que une a edificación da Burriquiño. O Camiño Real son camiños públicos remitíndome para a xustificación ao contido dos informes técnicos. Os camiños da ladeira leste da vila de Monterrey, a súa evolución histórica, o camiño de Paragalda emitido por Nieves Amanda Roland, licenciada en Xeografía e Historia, membro do Consello de Cultura da sección de Patrimonio e Bens Culturales, de data 9 de abril de mes de setembro do 25, e da arquitecta municipal de 19 de xaneiro do 26, justifican in iure. Procede desestimar as alegacións de Víctor Manuel López Hernández sobre a titularidade privada dos camiños, remitíndome para a súa justificación aos contidos dos informes técnicos. Os camiños da ladeira deste da vila de Monterrey, vou a repetir o mismo, da arquitecta municipal do 19 de 1 do 26. A seguinte das condicións exigidas é que o ben se encontre indebidamente en posesión de particulares contrastable mediante actos carentes de título lexítimo que os habilite. No presente caso, considerase acreditado que Víctor Manuel López Hernández realizou un peche que ocupa o dominio público e sin contar co título habilitante o que impide a normal uso impedindo o tránsito peonil así como acceso ás parcelas ás que dá servicio, polo que se considera que está a realizar actos que perturban a posesión dun camiño de naturaleza pública. Terceiro, consta no expediente que se levaron a cabo todos os trámites legais, incluído o trámite de audiencia particular. A competencia para resolver este expediente corresponde ao Pleno da Corporación, artículo 7 do Reglamento de Vías. A resolución de cuestións civis suscitadas corresponde á Xusticia Civil Ordinaria sen prexuízo de que o particular pode impugnar a resolución que poña fin a este procedimento no relativo ás cuestións de procedimento mediante a interposición do recurso potestativo de reposición no plazo dun mes ou directamente ante a xurisdicción contenciosa administrativa no plazo de 2 meses. Sobre a base do exposto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar as alegacións de Víctor Manuel López Hernández sobre a naturaleza xurídica dos camiños, coas referencias catastrales que indiquei anteriormente. A desestimación motiva sin ayure remitíndome ao contido dos informes dos camiños da ladeira este da vila de Monterrey e a súa evolución histórica, o camiño da Paragalda, emitido por Nieves Amado, e da arquitecta municipal, o informe de 19 de xaneiro do 25. Declarar que Víctor Manuel Hernández está levando a cabo actos ilícitos de ocupación de dominio público relativos aos camiños con referencias catastrais, as que indiquei anteriormente. Requerir a Víctor Manuel para que no plazo de 8 días proceda a deixar libre espírito o paso dos camiños coas referencias catastrais anteriormente citadas. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrey e BNG, acorda determinar favorablemente a proposta de resolución, en tanto o Pleno acordará o que estime pertinente. Perdón. De acordo, Alberto. De acordo, eu vou votar a favor, non entendo que os peques solucionar lo antes posible. Todo de acordo. Nos abstemos. Abstendemos como partido. De acordo, pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente, o punto número 3, que é o expediente 41/2026, funcionalización da praza de arquitecto técnico da agrupación Cualedro Monterrey. Hai un ditame da Comisión Informativa anterior tamén da mesma data, e a mesma de 29 de xaneiro do que na sesión de 9 de decembro do 25, a Mesa Xeral de Negociación acordou iniciar un proceso de funcionalización da praza de arquitecto técnico que actualmente está clasificado como personal laboral e que atopa prestando servicio no marco de agrupación do Concello de Cualedro. Visto que tanto os artigos 9 e 1 do texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, aprobado por Real Decreto Legislativo 5/2015 de 30 de outubro, como artigo 92.3
da Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases de régimen local señala que o exercicio das funcións que implican a participación directa ou indirecta no exercicio de potestades públicas ou salvaguardia dos intereses xerais e as que impliquen exercicio de autoridade quedan reservadas a funcionarios de carreira, considerando que os informes técnicos nos expedientes de concesión de licencias en cuanto implican trascendencia na situación xurídica dos cidadáns, afectando os seus dereitos e obrigas, así como as funcións de inspección, disciplina e disciplina urbanística deben ser realizadas por personal funcionario, é necesario entón a creación da citada plaza de funcionario. O alcalde propón, primeiro, crear a agrupación co Concello de Coledro na escala de administración especial unha plaza de arquitecto técnico grupo A2 que cubrirá mediante un proceso de funcionalización coas seguintes funcións: informar e asesorar os usuarios en materia de urbanismo, informar determinados expedientes urbanísticos cando pola súa natureza non sexan retribuídos, elaborar os informes urbanísticos e técnicos propios da súa área de competencia, elaboración de solicitudes e revisión de licencias urbanísticas e comunicacións previas, elaborar informes de carácter técnico no marco das súas competencias cando pola súa complexidade non sexan atribuídos ao seu superior xerárquico, informar os usuarios sobre os distintos programas de axuda sobre as solicitudes de determinadas subvencións, realizar as memorias e orzamentos de obras para a realización de subvencións, elaborar pregos e a valoración de ofertas correspondentes á súa área de traballo, supervisar o correcto cumprimento dos contratos relacionados coa súa área de traballo, asistir a diferentes comisións ou reunións de outras institucións ou entidades privadas relacionadas co seu ámbito de traballo, formar parte das mesas de contratación e procesos selectivos relacionados co seu ámbito de traballo, realizar cualquier outra función propia da súa categoría que se considere necesaria para o correcto funcionamento do Concello. Segundo, delegar no Concello de Coledro a tramitación íntegra do expediente de funcionalización que inclúe todas as actuacións administrativas necesarias para a instrucción, xestión e realización de procesos de funcionalización. Terceiro, amortizar a plaza de personal laboral unha vez finalizado o procedimento de funcionalización e suprimir a do cuadro personal laboral cos efectos que correspondan. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 6 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey e Benegar, acorda determinar favorablemente a proposta de resolución, en tanto o Pleno acordar que estime pertinente. De acordo, bueno, isto trátase dunha regularización da figura da nosa aparelladora que temos xa en agrupación con Coledro. Actualmente figura no cuadro de persoal laboral e por as funcións que realiza son funcións propias dun funcionario. Entonces, bueno, estamos co proceso de funcionalización cumplindo todos os requisitos que marca a normativa, non? Isto é unha cousa sencilla no sentido de que, bueno, de que é un proceso que hai que facer de funcionalización, non? Como se está facendo en moitas administracións. De acordo? De acordo, eu voto a favor. Non se estén. Abstención. E pasamos ao punto número 4, que é o expediente 42/2026, que é a creación dunha praza de técnico medio de obras e servizos da agrupación Coledro Monterrey. Hai o mesmo dictamen da Comisión tamén de fecha 29 de xaneiro. Na sesión de 9 de decembro do 2025 a Mesa Xeral de Negociación acordou a creación dunha plaza de funcionario técnico medio de obras e servizos. O alcalde indica que a creación desta plaza xustifícase nas necesidades de garantir unha adecuada asistencia técnica especializada na prestación dos servizos básicos. Os servizos básicos municipais aos que os concellos estamos obrigados por lei requieren unha coordinación e un control permanente que fai necesario contar cun técnico que supervise a súa prestación sobre diferentes ámbitos como abastecemento, saneamento, pavimentacións, rozas, loita contra incendios, iluminación pública, acceso rodado, o que contribuirá a optimizar os recursos técnicos e económicos do concello. Ao mesmo tempo, tamén é necesario levar un control dos investimentos municipais para unha correcta execución e recepción de obras. Ademais, a xustificación de obras financiadas por outros organismos requiere de documentación técnica cada vez máis específica o que obriga a moitos casos a acudir a técnicos externos que, de acordo coa legislación vigente, deben ser prestadas por personal funcionario do Concello. Para a creación desta plaza utiliza esa forma de agrupación co Concello de Coledro que permite a ambos as dúas entidades locais dispoñer de personal técnico cualificado sin asumir individualmente o custo íntegro da súa contratación, o que supón un aforro significativo de gastos de persoal, ao repartirse proporcionalmente as retribucións e cotizacións á Seguridade Social e demais custos asociados ao posto.
O alcalde propón, primeiro, a creación dunha plaza de funcionario técnico medio de obras e servicios en agrupación con Concello de Cualedro na escala de Administración Especial Grupo 2 cas funcións 1. Control de correcto funcionamento dos servicios básicos do Concello, informar e asesorar os usuarios en materia de obras públicas, elaborar os informes de carácter técnico no marco das súas competencias, realizar as memorias e orzamento de obras para a realización de subvencións, elaborar pregos, valoracións e ofertas correspondentes ao área de traballo, asistir a diferentes comisións e reunións con outras institucións e entidades privadas relacionadas no seu ámbito de traballo, formar parte da mesa de contratación e dos procesos relativos relacionados co seu ámbito de traballo, coordinación e control das distintas obrigas de obras e servicios do Concello, control e coordinación dos investimentos municipais por unha correcta execución e recepción das obras, control e coordinación das brigadas de prevención e loito contra os incendios forestais, colaboración técnica na xustificación de subvencións de outras administracións, realizar cualquier outra función propia da súa categoría que se considere necesaria para o correcto funcionamento do Concello. Segundo, delegar no Concello de Cualedro a tramitación do expediente administrativo necesario para a creación, provisión e xestión da citada plaza. Na Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrey, acorda dictaminar favorablemente a proposta de resolución non tanto pleno por algo que estime pertinente. De acordo? Vale, eu absteño esta votación. Sí. Non está Parte de ben. veciños, sí. Nos, por favor. De acordo, pois, antes de pasar o punto número 5, non sei se é unha moción por urgencia, parte de veciños, pois pasamos a control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Alberto. Sí, tres cousiñas. Solicito que se axuste o espello que está na Rúa de Alvarellos, en Villaza, o que está xusto antes da curva do Retiro do Conde, que está inclinado, non se aprecia, non se ve. O espello que está ali na curva, Salindo, o que está xusto na curva, o ir cara ao Retiro do Conde, aí, está o espello, que está Villaza, de sí, luego a é afloxar, que só algo che non entendía se o de aprecia. Iquidal Parello, No, no. precisamente No, del- Villaza. dos En Villaza. En Villaza. Vale, sí, en Villaza. Pois outro punto, xa vai sendo hora de que os nomes ligados á dictadura franquista desaparezcan definitivamente dos espacios públicos. Non existe ninguna justificación para que a día de hoxe continúen existindo nas rúas con denominacións que representan a un réxime antidemocrático, represivo e contrario ás liberdades fundamentais. Estou falando da Rúa Carrero Blanco de Alvarellos, que aínda de hoxe conserva o seu nome dun dos principais responsables políticos da dictadura franquista. Traigo unha proposta, unha solicitude para que desaparezca ese nome desa rúa, cambialo polo nome que debería ser Avenida de Vilaza. Os nomes das rúas, para o meu pensar, deben representar valores compartidos, contribuídos á convivencia e poñer en valor o noso territorio. Manter o nome de Carrero Blanco non achega nada positivo, nin a identidade, nin a cohesión social do noso concello. Pola contra, perpetúa unha simboloxía que debería estar superada de fai décadas. Entón, solicito que se inicien en canto antes os trámites necesarios para levar a cabo este cambio de denominación, cumprindo así cos principios democráticos, coa legislación vixente en materia de memoria histórica e coa responsabilidade institucional que lle corresponde a este concello. De acordo, non podo estar máis de acordo con eso, non? O sea, que temos que cumplir a lei, está claro, pero É que eu pensei que xa non existía, pero sigue existindo. Pois seguramente, sí. Bueno, a ver, vamos a ver, o tema do callejero tamén é un tema que temos aí pendiente, que temos aí na recámara, que sempre queremos acometer, pero despois sempre surgen outras cousas, non? E, lóxicamente, na elaboración dese novo callejero, pois estas calles que figuran con nomes do régimen franquista, pois, lóxicamente, serán eliminados, non? E, bueno, é un traballo que temos que facer non solamente desta que tú dices, Sí, bueno, eu traía máis puntos, pero... O único corresponde a recuperar os nomes antigos a lei que había, e a recuperar os nomes antigos ou darlle o nome que é de uso común por parte da veciñanza, non? O sea, tampouco non... E nada máis, bueno, pois, oye, tomamos nota e cando se poida, pois faremos. Por último, volvo a solicitar que non quede no olvido o arranxo da Rúa Nova e da Rúa Central en Alvarellos, que están en mal estado. Por a miña parte, nada máis.
Vale, por parte de Por vecinos, sí. nosa parte, é preguntarlle na acta da Xunta de Goberno de 19 de decembro hai un pago de 1048,82 o parador de turismo por xantar reunión Garda Civil no Concello de Monterrey. Bueno, saber un pouco en que se gastan os cartos do Concello. Sí, bueno, esa foi unha reunión, unha xuntanza que fixo aquí a Guardia Civil, que bueno, non solamente viñeron de aquí da zona de Ourense, sino que era de toda Galicia e da zona incluso de León, do noroeste. Bueno, creo que foi un acto importante que se fixera aquí en Alvarellos, en Monterrey, e bueno, dentro dos compromisos que adquiriu o alcalde cos responsables da Guardia Civil, da Benemérita, estaba en pagar o 50% da comida que se fixo no parador. É dicir, a Guardia Civil pagaba o 50% restante e nos o Concello comprometíamonos a pagar ese 50%. Non me enterei desta comida. Non sei que esteja. Non me enterei, non sei se saliu na prensa ou Tuvo repercusión porque foi unha reunión de suma importancia, bueno, un encontro que celebran anualmente e bueno, tuvemos bueno, pois a honra de nos ser seleccionados dentro de, había varias candidaturas e nos... Non foi Inicia? Foi no Brao. No, xa foi, sí, foi antes do Bravo. Foi entre do Bravo. Foi antes do Bravo. Sí, estaba ahora mismo Foi entre do Bravo. Foi antes do Bravo, sí. O que pasa é que a factura presentaron Sí, viña ahora. e foi cando pagamos e cando tal. E logo hai outro pago de... Bueno, que costea, claro, como sempre, Monterrey, a auga que sube ao Castelo, 600 e pico euros, supoño que isto se lle pasará... Non, porque ahora está cerrado. Claro, E auga que tuvemos que asumirnos ou algunha pérdida da cubo porque aí non o xuparador está cerrado. Por eso, sí. Ou é das... No, pero enganche de auga teño. Enganche de auga teño. Sí, pero non consumen. O que pasa é que debeu ser ao mellor tamén unha pérdida ou algo que tuvemos. Sí, bueno, e Óscar. Consume. Quen o... A obra consume auga. Ai, agora non sei, eso sí que xa... Evidentemente. Sí. Como que hai luz. Moi ben. Sí, consume, claro. Sí. Que sei que teña en conta. O sea, non ten por que asumir o concepto. Vale, sí, tomamos nota. Vale, nada máis. Moi ben, pues nada, moitas gracias. Moitas gracias a todos. Eu as persoas da mañá vou chamar a máis o equipo chamoume vou chamar a palabra Decía xo da auga, porque un día os da obra engancharon no meu patio tamén a luz, e digo, bueno, que isto xa é un cachondeo. Pero, tío, non pode ser. Pois non estaba mal. Hombre, eso que sale de ali, digo, bueno, isto Despois de salir un velador... no, pero non puedes creer. E un enchufe e nada, Eles vales isto. A ver,